pois damosche as grazas a ti por facilitarnos esas lecturas que levan a que se poida dar este premio. Un pouco o que é a biografía, a historia María Reimóndez Cedelaí no dossier. Poñemos así moi resumidamente no inicio que é escritora, que é traductora, que é intérprete e que é activista. E deixámolo aí o de activista, e eu sí que quería engadir que é activista da lingua, ben o acaba de decir, é activista nunha ONG da que foi fundadora, implicados no desenvolvemento, é activista tamén no que é a crítica literaria dende a plataforma da SEGA, e tamén pois, é activista na procura de medios en galego, como pode ser Nós Diario. Para rematar esta pequena introducción, gustaríame ler 2 poemas, porque se nos querelos nin pensalo, agasallónos con un poema que ilustra o cartel ilustrador desta xornada de Clubs de Lectura. É de Moda Galega, eu creo que é o seu primeiro poemario. Moitos de nós fixémolo coñecido a través dun exame das probas da selectividade. Ben, e o que hai que ir sempre, a rapazada gustalle, Moda Galega. E lemos poesía nos clubs. A miña saia Tróqueles podería ter 200 nomes, exactamente os mesmos que a Digitalis purpúrea, o sino do verán, o arrecendo dos Ancares, os paseas coa aboa. Agora eu levo unha posta para asinar os pelos das pernas e para encarnarme nalgún conto de fadas, aínda por invertar, onde haxa mulleres tróqueles, libres e coa lingua longa, ata velenosa de cando en vez, como unha Digitalis purpúrea a cor do feminismo. E outro, que creo que é do seu último poemario, Galicia en Bus. Non sei, María, pero creo que pode ser unha autobiografía túa, non o que escollín, que se chama Dentro. Definicións. Microuniversos de palabras, demasiado pequenas para supernovas que agardan estoupar. Se de todas estas rupturas non hai aprendizaxe, entón que alguén pare o motor que eu baixo. Agora miro e vexo a ledicia de todas as cousas, con tanta forza quixeron arrebatarme, e as que con tanta forza me aferrei, porque precisamente esas, están na cernado que son. Se percorro de novo ese camiño, mirarei contento chan, tensarei o músculo, e xutarei esa pedra, un intenso golo destino nos fociños de quen pretenda repetir ningunha mísera liña do pasado. Os máis tortuosos son sempre os camiños que menos se van. E con eses camiños que menos se ven, creo que nos vai falar de inenarrables. Bueno, pois parece que nos puxemos un pouco de acordo, aquí Pace máis eu, pero non é certo. Nada máis nos puxemos de acordo no tema, non? Que se me pedía que falase hoxe con vos. Como me sinto en comunidade e en familia, pois decidín empezar tamén por este tema do inenarrable, non? Do que non podemos narrar nin expresar con palabras, e para falar un poquinho da miña escrita. Pois indo un pouco o pasado, é curioso que leches ese poema sobre os tróqueles e sobre os Ancares, e eu sin sabelo, pois xusto teño a primeira diapositiva, digamos, da presentación, esta foto, precisamente nos Ancares, coa miña avó e co meu avó, que aparecen nese poema, no ano 82, non? Para poder falar un poquinho desta idea do inenarrable, creo que teño que empezar por aquí, porque obviamente non vos teño que explicar que o ano 82 non é un ano fundamental para a nosa lingua, non é o ano da Lei de Normalización Lingüística. Trouxen aí un texto que eu escribín no ano 82, cando tiña 7 anos. Como vedes, pois é un texto sobre os Ancares, porque eu no ano 82 non tiña lingua. Era, digamos que o galego empezou na escola
máis ou menos comigo, en segundo da EXB, creo que foi o primeiro curso onde tivemos galego como lingua. Para min é unha parte moi importante do inenarrable, porque cando non podemos utilizar a nosa propia lingua para narrarnos, estamos partindo xa dunha situación certamente problemática. Ao longo da miña vida escolar, o galego empezou a ocupar algúns espazos. Anos máis tarde, pois xa se nos daban o que daquela se chamaba ciencias sociais e algunha outra materia en galego, pero nunca tivemos a posibilidade de escolarizarnos na nosa lingua e, polo tanto, de facernos autoras e lectoras na nosa lingua. Isto que agora que teño 43, vou para 44 anos, debería ser unha historia do pasado, pois por desgraza vemos que estamos retornando, non, a esta situación na que hai moitas nenas e nenos, o que visito moitas escolas e que vos visito todo o que podo, pois comprobo que hai moitas nenas e nenos, sabedelo vos mellor que a min, para as cales segue sendo inenarrable a súa vida na lingua que nos rodea, non? Para a miña escrita, para a miña presenza no mundo, o galego non é só unha ferramenta de comunicación, senón que é unha posición na que falarei un pouquiño máis adiante, unha posición crítica, e digamos que todo o que son e todo o que escribo parte de aquí, parte desta foto e parte desta ruptura que, por fortuna, xa uns anos máis tarde, aquí cando tiña 10, pois como vedes, fixo falta pouquiño para que recuperase, non, a lingua na que escribir. Bueno, ademais do idioma, outro aspecto tamén desta cuestión do inenarrable, no que quero parar tamén un momentiño, ten que ver co canon, non? O sea, por unha banda, no meu caso, partía dunha identidade que non se podía narrar, porque non se podía narrar na lingua na que lle correspondía, pero despois tamén, dende que era pequena, partía doutro aspecto inenarrable, que era o feito de que todo o que lía, todo o que me rodeaba, poñía os nenos e os rapaces no centro. Aínda que creo que neste aspecto mellor demos máis pasos, se nos paramos a mirar o canon de lecturas, non? Moitas veces vemos que seguimos incidindo no mesmo, non? E isto ten moitas consecuencias, porque os nenos non aprenden nunca a adoptar os papéis secundarios e as nenas están permanentemente nun segundo plano no imaginario, non? Entón, bueno, no meu caso xa dende bastante nova, pois sempre fun algo atravesada, decidía naquela altura reescribir os contos. Non este unha reescrita da Sireniña, que fixen eu así o meu xeito, e, bueno, vedes aí un fragmento que os facía ademais en formato teatral, porque me daba máis xeito facelo así, non? Pero, bueno, creo que cando somos pequenas, algunhas xa espertamos, non? E temos esa conciencia de que unha cousa é o que nos di a sociedade, en canto a igualdade entre homes e mulleres, e outra cousa é o que nos di o imaginario, non? E os feitos. E no meu caso tiña moi claro xa dende pequena que as nenas non tiñamos o mesmo espazo nas narracións que os nenos, non? Nin nas narracións escritas, nin nas de outro tipo. Entón, partindo destas dúas bases, digamos que a miña obra toda está artellada ao redor disto, non? Ao redor das historias que non se contan e ao redor das consecuencias, da reflexión sobre as consecuencias deses silencios, non? Unha delas ten que ver, por exemplo, co tema da violencia de xénero. A falla de representación da violencia de xénero dunha maneira que non sexa a partir do imaginario patriarcal, que o que fai é glorificala e crear pois unha realidade paralela, non? Trouxen aquí dous exemplos, un texto que está para libre descarga na página web de Xerais, é un relato longo, unha novela curta que se chama A esencia da cidade, na que eu narro unha situación de violencia dentro da parella que vivín cando tiña 15, 16, 17 anos, e que creo que aínda hoxe, aínda que temos moitos máis recursos, non? E que se segue falando, ou que falamos máis, non? Hai máis conciencia social sobre a violencia de xénero, en particular entre adolescentes, seguimos carecendo de ferramentas que nos permitan poñernos na pel, non? Eu utilicei a miña experiencia neste caso para falar coas adolescentes e para que fosen o mellor capaces de ver a través da voz doutra adolescente cales son eses signos que agora temos ás veces eses cartéis nos centros, bueno, pero visto dende o interior. Esa é a vantaxa que nos dá a literatura sempre, non? Fronte a outros medios e fronte a outras vías tanto de entretemento como de creación do imaginario, a literatura permítenos entrar, non? Dentro da cabeza, dentro dos sentimentos de outras persoas.
Para mí foi importante, foi complicado, pero tamén foi importante narrar, non, esta situación para, xa digo, polo menos contribuir a que o imaginario e o discurso que hai sobre a violencia de xénero non se reduza ás visións do patriarcado sobre esta, que en moitos casos pois, son ou de minimizar, ou de silenciar, ou o de representar as mulleres ainda por riba como culpables, non, do que lles acontece. E o mesmo ocorre no caso da dúbida, esta novela tamén breve, onde me interesaba poñer en dúbida quen son os agresores, non? Porque esta é outra cousa que o imaginario patriarcal leva moito tempo introducindo a través da literatura na sociedade. Ainda a semana pasada, este sábado pasado, estiven en Pontevedra nunha xuntanza de grupos de igualdade de distintos centros de ensino de Pontevedra, de secundaria. Preguntáballes, estamos falando de adolescentes que xa teñen un traballo e que xa levan unha conciencia crítica con elas, preguntáballes onde pensaban que acontecían as violacións, onde é máis probable que nos violen, e dicían unanimemente nunha rúa escura pola noite. Claro, o poder do imaginario é tal que mesmo tendo os datos e sabendo que o lugar onde é máis posible que se produza unha agresión sexual é no fogar ou coas persoas coñecidas, as rapazas seguen pensando, seguen lendo o discurso que se nos transmite a partir do imaginario colectivo, a través da literatura, a través do cinema, a través das series. No meu caso é moi importante transformar as ópticas, realmente poñer o foco sobre cal é a realidade, neste caso da violencia contra as nenas e contra menores, porque creo que a consecuencia de todo isto é que as rapazas non saben onde está o perigo, non creamos unha conciencia social sobre as raíces, non falamos da masculinidade, non falamos da creación da sexualidade masculina como depredadora e todo este tipo de cuestións que están na base da violencia de xénero. A literatura para min ten que ser unha ferramenta que nos axude a traballar esas cuestións e a cambiar o discurso. Non todas coñecemos textos que están narrados dende o punto de vista dos agresores sexuais. Están na nosa literatura e están en todas as literaturas. Agora, os textos que están narrados dende outras ópticas son moito menos frecuentes. Entón, é moi importante que estas narracións cheguen e creen tamén masa crítica. Ben, outro aspecto que tamén, digamos, que traspasa toda a miña obra dende ese punto do que non se pode narrar ou do que non se puido narrar durante moito tempo, ten que ver coa diversidade sexual e de xénero. Sabemos que, ao longo da historia, da nosa e de outros espazos, foi complicado para as persoas non heterosexuais, en particular para as mulleres non heterosexuais, tomar a palabra pública e poder narrar as súas historias. Iso chega a tal punto que parece que estamos permanentemente inventando ou xustificando a nosa existencia. E claro, é moi importante o papel da literatura e do imaginario nisto. Se non temos referentes no noso contexto literario, nin no noso contexto cinematográfico, nin nas series, nin nos videoxogos, nin todo iso que rodea as adolescentes e os adolescentes, é moi complicado que poidamos desenvolvernos considerándonos persoas completas e válidas na sociedade na que estamos. No meu caso, este aspecto moi importante, puxen nada máis algúns títulos, por exemplo, o caso de Pirata, que, estes días que estamos co tema da película de Isabel Coixet, de Elisa e Marcela, pois vemos que aínda se segue cuestionando que existisen lesbianas no pasado. Parece que causa certa, máis que estupefacción, como curiosidade morbosa, como se isto fose unha cousa así de frikis, hai que narrar esas historias con certo exotismo. No caso de Pirata, teño que dicir, Pirata está baseada na existencia real de dúas mulleres piratas, dunha en particular, de Mark Mary Read. Houbo que en a saída da novela, aparte de facer comentarios así de voyerismo patriarcal bastante groseiros na crítica literaria, pois houbo quen consideraba que era unha novela inverosímil, que esta é outra consecuencia que temos do inenarrable, e de que só certas voces ocupasen durante moito tempo o espazo literario.
parecía inverosímil que dúas mulleres no século XVIII navegasen os mares e que lles pasasen unha serie de aventuras. Bueno, pois esta novela está baseada ata un punto case enfermizo na documentación histórica que existe. De feito, accedín aos documentos do xuízo, das dúas piratas, é dicir, ten moi pouco, ten moito de inventado, lóxicamente, non de creación dos personaxes, pero no que son os feitos da novela, digamos que seguen os vestixios históricos, non, que estas mulleres deixaron. Bueno, pois aínda así, digamos que a voz dese imaginario heteropatriarcal fai que nos pareza algo pois inverosímil, non, que dúas mulleres fosen piratas e no século XVIII pois mantivesen unha relación entre elas que se saíse do esperado. E, bueno, o mesmo acontece con En vías de extinción, por exemplo, outras novelas do ciclo dos elementos, onde para min é importante sair desa narración heterosexual, heteropatriarcal das relacións entre as mulleres, non? En unha época máis recente tamén, pois empezan a aparecer personaxes trans, non? Na nosa literatura. Claro, empezan a aparecer de xeito moi tardío, porque as persoas trans non apareceron agora nas últimas décadas, sino que existen en todas as sociedades dende sempre. O que pasa que as sociedades non fomos capaces de crear un espazo para que tivesen voz, non? Bueno, no caso da literatura galega hai 4 textos nada máis: A semellanza de María Xosé Queizán, 22 segundos de Amejuto, Mamá quero ser siguistardas de Iria Misa e Fora do normal. Creo que isto xa nos podería dar a entender que hai certas vidas, non, que ata o de agora non se foron narrando, ou que se foron narrando nas marxes da literatura patriarcal como obxectos abxectos, non? Como personaxes que están aí ás veces para exercer unha función pois de desexo sexual morboso, por exemplo, ou outro tipo de funcións que lóxicamente teñen un impacto despois nas posibilidades de vida, non? Das persoas. Bueno, no meu caso, isto mellor un pouco particular digamos, pola perspectiva de raíz, volvendo a esa primeira imaxe, que dá vir dun país no que hai unha lingua que non se recoñece, vivir unha serie de experiencias ao longo da vida tamén fai que unha teña os ollos abertos, no meu caso, e que iso que chamamos sensibilidade, en vez de enfocalo cara dentro nada máis, non, que esa cousa así moi da visión do poeta patriarcal, non, esa persoa sensible, sempre como torturada, pois eu creo que dende unha óptica feminista o que facemos é proxectar esa sensibilidade cara fora, non, e intentar utilizar as nosas experiencias de discriminación ou o noso entendemento complexo da discriminación para chegarnos ás nosas outras, non? Bueno, ese creo que é un elemento moi importante da miña escrita. Non é un achegarse dende o exótico, senón dende o coñecido. Algúns dos libros que, bueno, aquí puxen algúns de literatura infantil e juvenil, pero tamén están outros de literatura para persoas adultas, buscan facernos reflexionar sobre as nosas outras, non? Buscan facernos reflexionar como habitantes dos países desenvolvidos sobre o impacto que teñen as nosas accións noutros lugares, non? Por exemplo, pois en Lías Zapatillas de Deporte, que intentamos explorar, non, coas nenas e os nenos, pois o impacto do consumo, do traballo infantil, do comercio xusto, ou a convivencia intercultural, non? No caso de Uxa, intentando poñernos na perspectiva de quen olla sen os prexuizos coloniais, non, que arrastramos. Bueno, o mesmo acontece no caso de Corredora, non? Volver os espazos onde eu desenvolvo parte do meu activismo, do meu traballo, traelos tamén tendo en conta que as nosas sociedades xa non son o que a literatura nos conta, non? E creo que nese sentido, igual que cando falamos das familias, non? Que agora se fala pois, da diversidade de familias, bueno, pois o problema é que a literatura está moito máis atrás que a sociedade, non reflicte o que a sociedade é, non? E iso fai que certas persoas, certas identidades se convirtan en inenarrables ao final. Sabemos que hoxe en día en Galicia hai moitas nenas e nenos que non son brancas, pero onde están representadas na literatura, non? De que maneira atopan un espazo para poder descubrir quen son, que non veña marcado por unha visión racista, por unha visión colonial,
por unha visión que as desvincule de si mesmas, dos seus corpos, dos seus valores, ás veces das súas orixes, non? Si veñen por procesos migratorios. E, bueno, para ir rematando, creo que o máis importante neste momento, cando pensamos no noso sistema literario, ten que ver sobre todo con esta transferencia do inenarrable, do que foi, non? Que é un poquinho que eu estiven falando, esa imposibilidade de narrar maneiras de existir, non? E maneiras de ser que non entren nese canon heteropatriarcal. Eu creo que o inenarrable ten que ser, a partir de agora, pois esa literatura que representa as mulleres como seres inferiores, como personaxes secundarias, planas, que representa as persoas que non son brancas como inferiores tamén, ou de forma exótica, que só concibe un amor patriarcal heterosexual. Bueno, creo que todas nós temos a responsabilidade de facer que esas sexan as historias inenarrables, non? E que non aceptemos como comunidade lectora, nin escritora, ese tipo de narracións máis no espazo público, porque as consecuencias son moitas, non? Despois, cando nos preguntamos de onde veñen as violencias e non sabemos dar resposta, pois ao final temos que acabar mirando as narracións que creamos colectivamente, non? E esas narracións tamén se crean nos libros e se crean nos nosos espazos, non? Entón, bueno, como dicía antes, a sociedade é moito máis diversa que o que aparece na literatura, e temos que ser capaces de dar a ler tamén dunha maneira, digo, dar a ler eu como autora, pero tamén vos, non? Que sodes as mediadoras, e sei que é unha cuestión que vos preocupa, pois dar a ler tamén aquilo que produza unha sociedade máis diversa, non? E que nos axude a que todas as persoas que a conforman entendan tamén os mecanismos de poder, non? Que nela se exerce. E, bueno, eu, nada, simplemente trouxen a partir de aquí algunhas fotos de comunidade, non? De como a literatura vai tecendo en distintos espazos, pois ten esa capacidade, non? Para ir creando, mesmo alén das fronteiras, alianzas e comunidade, non? Coas distintas persoas. E, bueno, creo que a partir de agora, pois, o importante é que narremos dende outros lugares, tanto na escrita como na lectura, e que tezamos esas alianzas. Eu sempre digo que para min a escrita é comunidade, e aí pois todas temos un papel importante que desempeñar, non só as persoas que creamos os textos, sino tamén que nos mediades e que nos ledes. Grazas. Temos, se queredes, un poquinho de tempo antes de ir á comida para, si queredes, formularle algunha pregunta a María e do que ela vos poida suxerir. Eu tiña algúns textos máis, María. Creo que un dos libros que se le moito nos clubs de lectura de este Corredora, non? E, bueno, había... Gustaríame ler o final dese libro porque me parece bastante ilustrativo do que acabas de dicir e de como podemos poñer personaxes ou persoas nas más dos nosos, neste caso concreto de asistentes aos clubs de lectura, non? De membros de clubs de lectura, e como poden explorar outras realidades, pero a vez son as súas propias realidades, non? Si dixen ben, era o final. Logo, cando estea enriba do podio, saberá que despois da caía correra 3 minutos de media máis rápido que a primeira parte da carreira, e que seguramente iso foi o que levara a bater, contra todo pronóstico, a marca olímpica coas súas 2 horas, 23 minutos e 7 segundos. Por iso, cando por fin está no podio, entende que levantarse e correr unha e outra vez é o seu camiño e o seu fogar aprendido na cernada montaña, no país onde naceu e onde cabe o mundo inteiro. Tiña outra máis tamén, como vexo que temos tempo, que é o final tamén de Fora Normal. Fora do Normal, eu creo que foi un dos libros que non decidiu que María fose
a autora máis lida, porque saiu a finais do ano pasado e, bueno, me imagino que está, bueno, pues é un libro que se está lendo este ano nos clubs. E tamén o final, e di, velaí queda o noso heroe, a que non lle fan falla nin leotardos, nin disfraces de morcego, nin mutacións para entender que o maior acto de heroísmo para moitas persoas é simplemente contra Bento María ser, no? Que un pouco o que quere o protagonista desta novela e as persoas que están alrededor, no? Queredes aportar algo? Se non, eu tamén teño máis cousas que lle preguntar a María ou decir. Todos lemos o Club da Calceta, non? Ou moitos de nós lemos o Club da Calceta, que é unha cousa moi parecida a un club de lectura. Non sei se vos viste reflectidas, refiro a mulleres porque son todos personaxes femininas, se vos viste reflectidas en algún dos personaxes. Eu me vi nun, non vou dicir cal, pero si me vi nun. Bueno, o Club da Calceta é un libro que para min foi moi importante, claro, segue sendo, non? Pero eu, agora que estamos así en pequena comunidade, gran comunidade, teño que confesar que hai moitos anos decidín deixar de ir a centros de ensino con este libro. Porque, bueno, aparte porque, claro, hai procesos de desgaste, non? Un libro que se escribe xa hai tanto tempo, pois chega un punto en que unha xa non ten máis que dicir, non, sobre o libro. Pero tamén porque é un libro que xenerou moita violencia. Digamos que xenerou violencia por moitos motivos, pero un deles ten que ver con isto que estábamos falando antes de quen narra, non? O feito de que se puxesen 6 mulleres como protagonistas dun libro, hai a moitos rapaces e a moitos homes e mesmo algunhas mulleres que lles provoca tal incomodidade que se senten en necesidade de reaccionar con agresión. Podría contarvos moitos momentos dos anos que foron moitos de acompañar ese libro, despois tamén houve traducións, e lóxicamente un libro que xa digo que adoro e que estou moi agradecida porque digamos que a parte máis importante non é esta que estou contando agora, sino en todas as redes que foi tecendo, non? Que seguen sendo maravillosas. Pero é importante tamén falar destas cuestións, non? E de como ás veces un libro nos pon nun espazo no que, por exemplo, recordo un club de lectura en Vigo con persoas adultas no que foi tal o nivel de agresividade de 2 homes que participaban que lles tuven que calar a boca. Eu, por fortuna, teño moi mala hostia, que é algo que sempre agradezo. Bueno, o sea, tiven que pararlles os pés dunha maneira bastante cortante, non? Porque todo lles parecía unha agresión, porque toda aquela... A agresión que sentían era que os homes non eran os protagonistas do libro. Ese era o gran problema. E que os homes que aparecen no libro non son heroicos, non son imaxes positivas dos homes. Entón, creo que queda moito traballo por facer, ou cando vas a un centro de ensino e unha rapaza e chama a atención que haxa 6 mulleres protagonistas dun libro. Creo que isto xa nos di moito do contexto literario no que nos movemos. Que nos chame a atención que un libro estea protagonizado por mulleres, creo que é un síntoma preocupante, non? Do que lemos e da sociedade que estamos creando a través da lectura. E, bueno, un libro que xa digo que quero moito e que teño moitas cousas boas que dicir dele, moitas redes que se teceron grazas a ese libro, pero tampouco quero obviar esa outra parte. Para min chegou un punto en que foi demasiado desgastante, non? Segue sendo, o libro está aí para que siga a súa vida, pero eu xa non quero seguir recibindo, non? Eses impactos, porque, bueno, chega un punto en que unha tamén ten que exercer o autocoidado, non? Ben, se non queredes aportar máis nada, pois despedímonos ata a sesión de tarde. Temos no medio a comida, vai ser un pouco incómodo porque o espazo é pequeno, pero, bueno, non foi posible outro espazo. Entón, bueno, vámonos, eso tamén, aproximarnos tamén é bo, non? Moitas grazas.